Avete fatto tanto trabajo, tío. Muchos ánimos, claro, trabajamos por la comida. Hai poucos rapaces, por lo tanto, solamente unhas salas de café, unha sala de televisión e de xogos, e además abaixo Sì, sì, spor molto. Un campo de fútbol, pero añadí Bueno, a capilla, despois de moitas voltas, ao final da capilla 50 anos e a foto do seminario desde a fora. Logo, pois, poñemos aí cando fui adolescente comprendí que a miña vida era miña, que tiña que saber a descubrir eu mesmo e aprender a cuidar. Pero dixo que non podía vir hoxe, pero que estaba con nós, que estaba presente con nós. Eu só podo dicir unha cousa, porque eu para min xa sabedes que vir aquí é unha casi non obrigado, porque veño por gusto, así que se fai por gusto non obrigado. Pero eu realmente, para que sepades que persoas que se conozcan que tal, que yo estuve fora, casi sempre de viaxe, porque viaxaba moito. Entón, fixe intentos recordo unha vez que estuvemos aquí, eu recordo que se ordenaron a que se chamaba aí se só había unha mención, entonces a mí isto parecía un penso, non? Eso quere dicir que cando era chaval 50 anos, porque son moitos anos, pero bueno, tamén moi pouco, porque pasa a vida, pasa todo, mirar, é importante, e creo que aquí estamos recordando precisamente ese pasado, e espero que sea durante moito tempo, que o futuro sea longo. Poder estas xuntanzas, cando a xente acuda así toda voluntaria, ainda que algún caso que volver a chamar destas cousas, que nunca pasa nada, temos pasamos a regreso con un recordo positivo e, por suposto, que me produce moita alegría estes encontros que temos habituales. Gracias a todos. Pero no, Joder,